O Día Mundial da Saúde conmemora o aniversario da fundación da OMS no 1948 e busca difundir bos hábitos de vida, pero tamén repensar as políticas sanitarias, visibilizar as desigualdades e lembrar que o dereito á vida digna pasa tamén por un sistema médico eficiente e universal. E el lema deste año é comezos saludables, futuros esperanzadores. Entón, fixemos un pouquiño o tema de a nai, a puérpera e o recién nacido, e todo o que entraña todo o recién nacido, os coidados saudables, os coidados do cordón umbilical, todo o que teña que ver co recién nacido. Hoxe puxeron unha mesa no Centro de Saúde da Ponte para informar sobre os coidados dos recén nacidos e as súas nais. Enfocámonos un pouco máis no control de 15 días, con todo o que lle facemos o control de 15 días, ademais de pesar, o tallaje, o perímetro craneal, todas as medidas antropométricas, tamén a parte de educación saudable. Desde a atención primaria é moi importante que fagamos eso, unha apoloxía pola medicina preventiva, por dedicarnos sobre todo ao cuidado tamén do neno san e a informar un pouco tanto as mamás como os nenos de todas as actividades preventivas que se poden facer para mellorar a saúde dos individuos e da población en xeral. Tanto a enfermería como a pediatría está moi adicada tamén ao programa do Neno San. No programa do Neno San fase controles de saúde desde os primeiros días de vida e dedicámonos un pouco pois eso, a promoción da saúde. Non solamente se mira a saúde do individuo, senón todas aquelas actividades a nivel dietético, a nivel de actividade física, a nivel de prevención no uso de tecnoloxías que se poden facer para ter unha correcta saúde e un correcto desenvolvemento.